Non foi fácil o partido para o conxunto do Deportivo. Só o gol de Donato conseguido no último minuto levou a tranquilidade ás bancadas do estadio de Riazor. O conxunto coruñés tivo moitas ocasións de gol, pero non acertou a sentenciar e o Osasuna puido incluso empatar o encontro. E iso que o equipo navarro non demostrou nada en Riazor. O rival do Deportivo, a pesar de non dar unha boa impresión, complicoulle a vida aos homes de Arsenio Iglesias, que seguen sen acadar o excelente nivel da temporada pasada. É certo que os coruñeses tiveron ocasións para que o resultado fora máis concluinte, e tamén é verdade que esta temporada loitan en varios frentes cunha importante acumulación de partidos. Todo puido ser máis doado se aos 5 minutos o balón enviado por Bebeto entra en vez de dar no pao. Os goles tempraneiros, que tanto abundaban o ano pasado, non chegan nesta liga e o equipo ten que traballar máis para topar o camiño do triunfo. O Deportivo dominaba totalmente a situación, pero non chegaba con claridade. Os lanzamentos de falta de Bebeto tampouco son a solución, aínda que onte estivo máis preto do seu obxectivo do que é habitual. Mediado o primeiro tempo, chegaron case consecutivas dúas xogadas polémicas. O canario Merino González non apreciou falta de Spasic a López Recarte nesta acción. A repetición mostra a posibilidade dun máis que posible penalti. Pouco despois, Merino consegue bater a Liaño, pero segundo o xuíz de liña, a súa posición non era correcta. Esta acción puido ser clave no desenvolvemento do partido, xa que un Osasuna aínda máis pechado atrás podería crear moitos máis problemas aos deportivistas. De aquí o descanso, as ocasións ían chegando con contagotas, pero chegaban. Bebeto rondaba o gol case permanentemente, en esas circunstancias o tanto tiña que chegar. Sen embargo, antes do 1-0, Arsenio viu varias veces como os seus homes estragaban boas posibilidades. A máis clara, esta de Donato, que errou no control e non puido disparar con acerto. Así, pasaban os minutos e no 45 chegaría o tanto. Mauro Silva, onte outra vez perdido na banda durante moitos minutos, disparou e o raseite de Edu é aproveitado por Bebeto para marcar. Gol psicolóxico que permitía aos coruñeses ir aos vestiarios coa tranquilidade que proporciona mandar no marcador. O descanso non enfriou os ánimos deportivistas e os primeiros minutos da reanudación foron os millores, con distintas oportunidades de marcar, especialmente para Donato, onte o millor do equipo coruñés. A súa potencia de disparo e seu saber estar nas posicións máis adiantadas son, hoxe en día, garantías de perigo frecuentes. Sen embargo, o autor do segundo gol sería Fran, e ademais coa perna dereita. A gran xogada de Mauro foi o preludio ao tanto, que parecía sentenciar a contenda no minuto 10. Pero uns minutos de relaxación bastaron para que o Osasuna colocara incertidume no corpo dos afeccionados de Riazor. Martín Domínguez, completamente só na área deportivista, batía irremisiblemente a Liaño no que é o segundo gol encaixado polo cántabro nas 9 xornadas de campeonato. Co 2-1 no marcador e media hora de xogo por diante, o partido entrou nunha fase de gran emoción, pero de escasa calidade. As poucas oportunidades eran para o Deportivo, especialmente para un Bebeto que estivo moi activo, pero que non acertou a hora do remate. Un resultado tan corto é sempre perigoso e Sánchez Jara, na única ocasión clara dos visitantes, puido empatar no minuto 40. Afortunadamente para os coruñeses, o balón pasou rozando o pao da porta de Liaño, non que puido constituir a debacle a pouco do final. Sen embargo, Donato, culminando a súa gran actuación, sentenciaría, esta vez sí, un auténtico golazo. Era o 3-1 definitivo que lle otorgaba 2 puntos máis ao Deportivo. O Deportivo vai xogar aquí a Riazor, e vai xogar moi ben, e vai meter moitos goles, e non vai ter enemigo. Eso hai que quitarlo da cabeza. Non teño máis que mirar para atrás. Barcelona, Atlético de Madrid. Barcelona, Oviedo, outro día que ganou 1-0 e non sei como.